hoxe no Obradoiro de Plastilina a mellor sopa do mundo. A nosa protagonista de hoxe é Tartaruga. Comezamos! Facemos un churro pa Cuncha. Agora esmagámolo e facemos un pouquiño de forma. Un churro máis pequeno para a barrigola. Xuntamos a cucha coa barriga ben pegadiñas. Imos ca cabeza. Dobramos un churriño. Facemos un burato. Dentro. Con outros dos churriños facemos os brazos. Esmagamos con coidado para facer a man. Facemos os socos e metemos os brazos. E o mesmo coas pernas. Dobramos para facer os pés. Listo! Abre os ollos, tartaruga! Os buratos da nariz e o sorriso que non falten. Unhas rayas na barriga e a decorar a Cuncha. Podes facelo como a ti máis te guste. Bótalle a imaginación.
Debúxalle unhas pestanas. Imos facerlle un mandil para que non se manche. Medimos o talle. E a coser. Agora os cintos para que non lle caiga. Polo pescozo e a cintura. E búxalle os dedos. A facer o caldeiro. Imos cociñar a sopa. Agora a pota. Medimos para que non saia a sopa por fora. Botamos máis ingredientes. A remexer. Unhas asas para non queimarnos. Unimos a tartaruga ao caldeiro. Poñemos o culler e lista para comer. Lembra, non hai dúas tartarugas iguais. Todos somos diferentes. Ensinasme como che quedou a ti. Este é un conto de Susana Iser, ilustrado por Mar Ferrero, da editorial Oco Editora. Ata o próximo conto.